mucha boya aquí. Eu creo que é importantísimo que toda a ciudadanía nos axude na loita contra os furtivos, consumindo única e exclusivamente produtos comprados a través dos cauces legais, porque o facelo en sentido contrario é frear o desenvolvemento de Galicia, frear o desenvolvemento do mar de Galicia. Significa pois un atentado contra o medio ambiente, un atentado contra a saúde pública e un atentado tamén contra a inmensa cantidade de profesionais que desenvolven o seu traballo de maneira legal.